Damas y caballeros, muy buenos días, sean todos bienvenidos a un nuevo desayuno informativo del Fórum Europa Tribuna Galicia, hoy con don Xaquín Fernández Leiceaga, portavoz del Grupo Parlamentario Socialista en el Parlamento de Galicia. Será presentado a continuación por don Gonzalo Caballero, secretario general del PSDG-PSOE. También nos acompaña en la mesa don Andrés Muntaner, el presidente de Audasa. Les recuerdo que podrán realizar sus preguntas a través del debate, del coloquio que tendremos al final de la exposición de nuestro invitado en las tarjetas que tienen a su disposición. Así que, sin más demora, le damos la palabra a don Gonzalo Caballero, secretario xeral do PSDG-PSOE. Bueno, bos días, autoridades, cargos institucionais, presidente do Parlamento de Galicia, portavoz de distintos grupos parlamentarios, entre outros o noso, e o resto de autoridades, membros da organización de Fórum Europa. É un placer, como secretario xeral dos socialistas galegos, facer hoxe a presentación de quen é o noso presidente e o noso portavoz. E quería aproveitar esta ocasión, en primeiro lugar, para sinalar a importancia que ten en calquer sociedade democrática a liberdade de expresión. Unha democracia sen liberdade é unha democracia que non existe. A liberdade de expresión constitúe un pilar fundamental para a actividade e a vida democrática en calquer sociedade no tempo moderno. E, dende esa perspectiva, no mundo da arte, no mundo da literatura, na política, na ciencia, os socialistas defendemos a liberdade. O socialismo é liberdade. E a idea da liberdade é unha idea fundamental para xerar as posibilidades do presente e do futuro dunha sociedade que ten que avanzar e poder evolucionar a través das mellores ideas e do progreso dos distintos momentos do tempo. A liberdade é fundamental tamén para facer ciencia, para facer traballo académico, para facer investigación, para plantexar ideas e proxectos de país e de futuro en calquer sociedade. A liberdade é fundamental tamén nas ciencias sociais, para poder, dende o debate e a crítica cos argumentos e o uso da razón, poder plantexar teorías, facer hipótesis e contrastar os resultados de forma empírica. Nese exercicio da liberdade, na política, na sociedade e tamén na ciencia, coincido con Xaquín Fernández Leiceaga. Xaquín é un economista de primeira referencia para coñecer a economía galega. Coincido con el, ou temos o perfil de que ambos os dous somos profesores no ámbito de economía aplicada, un ámbito que trata de conseguir facer extensións dende a teoría económica á realidade económica do país, e Xaquín representa a mellor tradición de traballo da Academia Galega para coñecer a economía do país. Os seus traballos sobre distintos sectores productivos, a súa traxectoria en investigación sobre o desenvolvemento económico de Galicia e tamén a súa tarefa académica vinculada ao mundo da facenda pública e especificamente do financiamento autonómico lle dan o perfil que fai tan necesario a contribución de boas cabezas á vida política do país. Necesitamos ter moito capital humano, moita capacidade con ideas para que este país, a Galicia na que vivimos, poida recibir os mellores inputs para o futuro do país. En esa liña, Xaquín convive con dúas tradicións, unha tradición de compromiso político e unha tradición de compromiso académico que, con outros perfiles, pero nos mesmos ámbitos, en todo caso, son tamén compatibles e son tamén comúns coa miña propia traxectoria política e académica. Xaquín é un gran portavoz parlamentario, Xaquín é un magnífico deputado, sería un magnífico presidente da Xunta, sería un magnífico conselleiro de Economía, sería un magnífico alcalde de Compostela, pero o temos neste momento na mellor situación na que o temos que ter, na posición de portavoz dun grupo parlamentario que está funcionando ben e que permite a dirección política do PSDG ter a tranquilidade de que a dirección do grupo está nas mellores mans posibles neste tempo político. E teño que sinalar tamén a facilidade e a boa conexión que temos tido nos últimos tempos. Nos coñecemos dende hai ano, dos comités do partido, da vida orgánica do partido, valoro a súa tradición e a súa traxectoria na organización, pero teño que facer ademais fincapé e poñer en valor xustamente que neste tempo de traballo mutuo
hai capacidade de comprensión, de conexión, que non temos tido nos últimos tempos, nos últimos anos en que temos traballado arreo ni un só conflicto político, sino que coa idea de poñer o mellor de cada un de nós e da nosa organización ao servicio de Galicia, temos tido unha colaboración mutua, sinceira e creo que productiva para esta nova etapa. Nesa liña, o PSDG está poñendo o mellor de si mesmo ao servicio do país, para acadar unha Galicia que poida darlle alternancia á vida política, alternancia aos gobernos existentes, porque a democracia é tamén alternancia, e para iso un partido político forte con capacidade de presencia social, e artellado e organizado de forma clara e leal cun grupo parlamentario que el coordina de forma efectiva, é un camiño necesario para este novo PSDG chamado a construir unha nova Galicia. Coa defensa da liberdade de expresións, coa defensa do traballo académico e da capacidade de conducir e producir ideas ao servicio do país, o PSDG, dende logo, traslada á sociedade galega a nosa satisfacción por poder contar cun economista de referencia na portavocía do grupo parlamentario. Este secretario xeral lle agradece, dende logo, a Xaquín o seu traballo e o seu compromiso coa organización e tamén coa executiva que eu dirixo e na cal ele está como presidente. Moitas gracias a todas e todos. Moi bo día a todos e a todas. Quero agradecer, en primeiro lugar, a Nueva Economía Fórum e ao seu presidente, José Luis Rodríguez, que hoxe non pode acompañarnos, a invitación para participar neste acto, así como ao presidente da Audasa o seu patrocinio que o fai posible. Quero agradecer, en primeiro lugar, as palabras do secretario xeral do Partido Socialista, Gonzalo Caballero, na súa presentación, palabras moi amables e en moitos aspectos non merecidas. E quero tamén a Ramón Castro darlle as gracias pola súa participación no acto. Así como agradecer a presencia do presidente do Parlamento, que sempre está nestas cousas, presidente da Diputación de Lugo, aos representantes sindicais e empresariais, aos portavoz parlamentario do Grupo Popular e aos restantes diputados presentes, ao portavoz do Grupo Socialista no Concello de Santiago e outros alcaldes que nos acompañan, así como unha amplia representación do noso partido e da sociedade que estades hoxe aquí, e en xeral a todos os que destinades uns minutos do voso tempo para acompañarnos. Permítame que comece por quebrar unha lanza en defensa do Parlamento, da política parlamentaria. Por moito que se empeñe Winston Churchill na súa Historia dos povos de fala inglesa, o primeiro Parlamento no mundo foron as Cortes de León, convocadas por Alfonso IX, rei de León e Galicia, celebradas coa presencia sobranceira do que daquela era o máximo representante de Santiago de Compostela, que era o seu arzobispo. 8 séculos despois, con fórmulas que son máis democráticas, máis inclusivas e con un presidente que nos deixa debatir con algo máis de liberdade, afortunadamente, o Parlamento é hoxe un lugar privilexiado no que percibir e regular as tensións do noso tempo e as solucións que lle son practicables. Unha forxa de equilibrios, pero tamén un indutor de cambios, un espacio de expresión de ideas sobre a nosa vida social como non hai outro no mundo. Un diálogo que se produce no Parlamento tanto máis necesario canto o noso presente é un acelerador de procesos. Para Galicia coinciden na actualidade a posta en cuestión do proxecto europeo, a fractura territorial en España, moi evidente, os efectos persistentes da crise económica, a caída demográfica e o cambio radical que se está producindo no noso mundo rural e tradicional. Nesta encrucillada de eventos encontrados, atopamos a quen non quere cambiar nada e tamén a quen quere cambiarlo todo. Incluso os que defenden o retorno a un pasado feliz, presuntamente feliz, que non pode volver en ningún caso. E a sociedade, mentras tanto, está perplexa e dividida porque carece das referencias necesarias. Porque o modelo que podemos caracterizar como democracia, federalismo, economía social de mercado, é sólido, na miña opinión, pero moitas das institucións que o conforman, que o gobernan, fallaron e moitas das persoas que teñan a obriga de xestionar adecuadamente tamén fallaron. Pero se as vellas recetas están caducas,
non todo o novo é acertado. Necesitamos un proxecto político de longo alento e amplia base, reformista, democrático, na miña opinión radicalmente progresista, que persiga obter un apoio social maioritario e permita unha navegación con certa seguridade, nunca total, nas aguas turbulentas que temos para diante. Esta é para min a tarefa principal que temos por diante. Pero permítame esta tarefa concretala en varios ámbitos. O primeiro deles é Europa. Na última década, Europa formou parte para nós máis dos problemas que das solucións. Pola ausencia de liderado, polas políticas equivocadas de axuste duro, pola construción dunha área europea cada vez máis diversa que non tiña as institucións necesarias para que funcionara de maneira óptima, pola euroesclerose. Pero o certo é que devagar, con demasiado vagar, emerxe na Unión Europea a conciencia de que é necesario construir tamén a esta escala unha sociedade inclusiva. Controlar o nivel de desigualdades a escala europea sin anular os incentivos ao esforzo é a clave da continuidade do modelo europeo polos que tantos apostamos. Eu creo, hoxe, que Europa paga a pena. O máis antieuropeísta é, sin dúbida, que todo siga igual. Pero compre reformar Europa para que poida sobrevivir tal como a conocemos hoxe. Construímos un mercado unificado de 500 millóns de persoas, pero esquecemos o nivel político institucional coa profundidade necesaria que o equilibrase e regulase. Por que non un imposto de sociedades homoxéneo á escala da Unión Europea? Por que non un seguro de desemprego mínimo á escala continental, que cumplirían ambas cousas funcións básicas neste espacio de 500 millóns de cidadáns? En todo caso, construir unha Europa social, política e territorialmente integrada é máis urxente que nunca, para afrontar os populismos que aminan desde dentro e conducen só á división e ao estancamento. Pero Europa é tamén un campo de xogo de actores diversos en durísima competencia. A saída do Reino Unido vai dificultar o peche das perspectivas financieras do próximo período. Precisamos unha política española firme e decidida, pero precisamos tamén unha presencia galega eficiente, articulando alianzas cos sectores organizados que hai na nosa sociedade e que xa teñen un certo camiño andado. Perder o tren dos fondos europeos, por exemplo, a partir do ano 2020, sería unha catástrofe para que non estamos preparados. Sufriría o investimento público, pero sufriría tamén a modernización privada cando aínda queda un longo treito para ter a capacidade de innovación ou os elementos de competitividade que nos permitan navegar sós nese mundo turbulento. Non temos reposto para os fondos europeos. Necesitamos dar unha batalla decidida para manter a nosa posición. E, en segundo lugar, permítame falar moi brevemente de España. O noso modelo territorial padece os achaques da madurez, pero na súa revisión, que vai ser imprescindible, Galicia ten que facer valer os seus intereses e as súas preferencias. Hai xa varias décadas, un coñecido xurista, Cruz Villalón, inventouse a un xurista persa para amosar a súa perplexidade diante dun modelo territorial que non estaba definido constitucionalmente. Unha vez articuladas as pezas do mecano, tampouco hai reglas básicas para facer funcionar este artefacto complexo que chamamos o Estado das Autonomías. Tanto por razóns de eficiencia como de estabilidade política, compre intentar unha reforma deste modelo que sexa integradora, que sexa eficiente e que sexa perdurable. Sin dúbida é difícil. As preferencias sobre como conformar o noso modelo territorial esgazaron demasiado nos últimos tempos. Nalgúns territorios a idea de independencia progresa, mentras que noutros o apego ao centralismo ten máis forza. E unha solución estable e con garantías de futuro ten que atender aos que desexan máis autogoberno, pero tamén a desconfianza frente ao mesmo. Non será fácil. Eu creo que desde Galicia podemos achegar algo de sensatez. Xa decía Pondal, non sei se con unha vea profética, que a luz virá para a caduca Iberia dos fillos de Breogán. Intentemos facer que isto sexa posible. Unha solución viable ten que combinar un axuste ao mapa de preferencias dos cidadáns sobre o territorio, por tanto, atender a diversidade, ter asimetría
nos aspectos simbólicos, atención aos feitos diferenciais, cunha garantía de tratamento igualitario ao conxunto dos cidadáns nos servicios básicos naquelo que ofrece a Administración do Estado. A recuperación da diferencia constitucional, que xa existe hoxe na Constitución, entre nacionalidades, Galicia é unha delas, e rexións, pode ser unha vía interesante a explorar. Esta solución, de todas formas, esta solución que é unha reforma autonómica en sentido federal, está no noso interese e nas nosas preferencias. Están nas preferencias da maioría dos cidadáns de Galicia. Por tanto, temos unha oportunidade para facela progresar no conxunto de España. E nesta tarefa, unha peza é o financiamento autonómico. O modelo é razoable, aínda que francamente mellorable, en equidade, en autonomía. E Galicia, hai que dicilo, non foi maltratada polo modelo, polo contrario, foi razonablemente ben tratada desde o seu inicio. A intensa descentralización do gasto, a autonomía parcial nos ingresos, están ben. A autonomía tributaria parcial facilita o exercicio da solidaridade e articula un elemento de protección frente a circunstancias específicas de algún territorio que atenten a súa base económica ou fiscal. O sistema de concerto non nos interesa. Xa Hamilton alertaba hai máis de 2 séculos no Federalista de que a separación resultaría tan dañina para a economía como para o sosego, para o comercio como para os ingresos fiscais e a liberdade de todas as partes implicadas. O concerto é insolidario. A súa aplicación actual perxudícanos. Galicia perdería no entorno dos 1.000 millóns de euros e desprotéxenos frente ás contingencias. Non é acorda, ademais, co modelo autonómico, que é a versión española do federalismo. Aqueles galegos, moitos deles de boa fe, que antepoñen a súa ideoloxía a análise obxectiva da realidade, debemos lembrarlle que xa Castelao, no ano 32, no debate do Estatuto de Autonomía de Cataluña, alertaba de que o modelo fiscal debería xirar ao redor da concesión de máis ou menos contribucións, sen réximen de concerto en ningún caso, e contribución das rexións ao Estado progresivamente sobre a renda para compensar as desigualdades. Desde logo, Castelao era un galeguista que non antepoñía a ideoloxía aos seus intereses. Pero no modelo actual de financiamento, é certo que non hai un cumplimento consistente do principio de equidade, de que a competencia fiscal erosiona os recursos das comunidades, de que a Administración central resérvase demasiadas palancas de actuación. Pódese solucionar? Sí, pero vai ser tamén extremadamente difícil. O informe da Comisión de Expertos situaba en 16.000 millóns unha cifra que permitiría un financiamento razoable dos servicios autonómicos. Esa podría ser a primeira demanda a plantexar desde as distintas comunidades autónomas e tamén pola Xunta de Galicia. O sistema aprobado en 2009 ten unha certa indefinición entre servir as necesidades de gasto ou as capacidades fiscais. Temos que ser claros. Nos defendemos colocar as necesidades como referencia central. Xa Marx decía a cada un de acordo coas súas necesidades e de cada un segundo as súas capacidades. En todo caso, temos que perfeccionar o cálculo das necesidades de gasto. A referencia non poden ser os meros habitantes, ten que ser a demanda dos servicios básicos e o custe de provisión dos mesmos, o que chamamos os habitantes axustados. Os mecanismos extraordinarios de financiación que puxo en marcha o goberno de Rajoy desde o ano 2012 beneficiaron sobre todo as comunidades menos rigurosas, facilitando o seu acceso ao crédito, o cal está ben, pero premiándoos con tipos de xuro moi por baixos do mercado. Do que se trata hoxe, cando estamos xa nunha franca recuperación económica, é volver á normalidade. Ten que rematar unha situación que temos que calificar de risco moral. Pero eu non entendo o presidente da Xunta cando nos di que reducir a débeda de Galicia vía quita é un problema. Non é un problema sempre que haxe un tratamento igualitario para o conxunto das comunidades e sempre que o mecanismo que se poña en marcha permite eliminar a discriminación que xa existe das comunidades que pagan menos en xuros xustamente por ter sido menos cumplidoras da norma. En terceiro lugar, en relación coa cuestión española, permítame dicir unhas palabras sobre as infraestructuras.
Padecimos tradicionalmente a estrutura radial e aínda hoxe o radio do AVE non chegou ao noroeste. Padecemos hoxe unha política que penaliza a Galicia e o conxunto do noroeste no transporte ferroviario de mercancías cando as propostas do Goberno de España dan prioridade a un corredor mediterráneo duplicado e un corredor atlántico tamén duplicado que parte de Lisboa, pero que de novo esquece o noroeste e evita que os nosos portos recentemente modernizados poidan ter unha saída das mercancías cara a Europa que melloraría, sin duda, a nosa posición estratégica. Pero neste tema votamos de menos que a Xunta de Galicia non teña a determinación e a capacidade suficiente como para alterar esta decisión e colocar de novo a Galicia no mapa. Pero tamén é certo, compre rendibilizar os investimentos feitos, compre superar os efectos da dispersión que ten a nosa estrutura territorial cunha xestión intelixente das infraestructuras. Non se trata, non podemos pagalo, de que haxa todo en todas partes ou de contentar a todos os poderes territoriais con infraestructuras trofeo. Pero temos moito que modernizar. Por cinguirnos ao ferroviario, trátase de modernizar Coruña-Ferrol, completar as conexións que lle faltan a Vigo, as conexións en plural que lle faltan a Vigo, de conectar o porto exterior de Ferrol e a Coruña á rede ferroviaria, de facer do Porto Seco de Monforte o centro logístico de conexión do noroeste peninsular. E non temos perspectivas de que isto se solucione tampouco nos próximos tempos. Nos últimos anos, ademais, houve un parón inaceptable nos niveis de investimento, que nos atrasa e nos discrimina. E é unha responsabilidade únicamente do goberno do señor Rajoy. E, en todo caso, unha responsabilidade indirecta da Xunta de Galicia por protexer a este goberno e non facerlle cumplir coas súas responsabilidades. Compre articular, paréceme, un gran acordo de país a prol das infraestructuras necesarias que nos reúna a todos ao redor do que é absolutamente razonable e debe ser para Galicia unha exixencia ineludible. Por último, permítame unhas palabras sobre Galicia para ir rematando. O decenio perdido da crise e as políticas de axuste agravaron as 4 fracturas internas que ameazan a cohesión da nosa sociedade. Primeiro, a fractura social entre os integrados e os excluídos, entre os ocupados estáveis con ingresos razoáveis e os deixados de lado, ben porque non atopan traballo ou ben porque este non xera o rendimento propio dunha vida digna. As desigualdades, sin dúbida, aumentaron. O retroceso social é extensible ao conxunto dos traballadores e amplos sectores de clase media. Eliminar a pobreza e dar oportunidades á mocedade son grandes tarefas do noso tempo. Precisamos un gran acordo social e político contra a pobreza e o incremento das desigualdades. En segundo lugar, eu creo que esta é extremadamente relevante, a fractura xeracional entre os maiores protegidos por un sistema de pensións pouco xeneroso e con tormentas no horizonte, e o resto, entre os que destaca unha xuventude a que con excesiva frecuencia ofrecemoslle a saída da emigración ou inferno na terra de traballos precarios e mal pagados, o que conduce directamente á regresión demográfica. Galicia sigue ainda menos demográficamente. Desde que Feijóo é presidente, o saldo vexetativo negativo achegouse a 100.000 persoas. A fecundidade está en mínimos europeos e hoxe os tanatorios son a principal empresa nalgúns concellos de Galicia. O tamaño da mocedade reduciuse en máis dun 30% desde 2009 en Galicia. E se as cousas siguen así, en moi poucas décadas, seremos menos de 2 millóns de cidadáns en Galicia. Na provincia de Ourense xa hai hoxe máis pensionistas que ocupados. E isto pode estenderse rapidamente a outros territorios de Galicia. E as iniciativas políticas levadas adiante por Fraga primeiro e por Feijóo despois foron pura retórica. A solución pasa, en primeiro lugar, por esquecerse de ver esta realidade con unha óptica demográfica. Cometeríamos un erro se non dixéramos que o problema é social ou económico. A cuestión demográfica resólvese vía fecundidade ou vía inmigración, ou retorno dos emigrantes nosos que hoxe están fora. Pensade que se abrísemos a porta, teríamos un número de inmigrantes que desexásemos. Non teríamos ningún problema, teríamos resolta a cuestión demográfica.
O que pasa é que teríamos a cuestión social e a cuestión económica extremadamente agravada. Nada se resolve de verdade sin crear emprego sostible e ben remunerado gracias a un crecemento intenso e ben orientado. Non hai outra opción, aínda que non será suficiente incluso isto, se non o combinamos con políticas de igualdade, con políticas de conciliación e con reforzamento dos servicios básicos. Os nosos maiores teñen que saber que non hai protección social que resista o nivel actual do mercado de traballo en Galicia, tanto en volumen de ocupación como en salarios pagados, e que, polo tanto, precisamos unha política decidida que permita remontar esta situación. Precisamos unha política de competitividade empresarial, unha política que priorice o acordo social e unha política de empregabilidade, especificamente dirixida a algúns sectores, entre eles a mocedade, e que compre, por tanto, pôr en marcha unha alianza xeracional en clave progresista que incorpore un vector de modernización e un vector de seguro para as persoas que o necesitan. Precisamos unha política industrial ben definida. A inercia non chega. Precisamos unha política educativa e de formación máis eficaz para reducir o nivel de fracaso escolar, mellorar o axuste entre a formación demandada e a ofrecida en formación profesional, ampliando, por exemplo, a novas familias e empresas e facilitando así mesmo a formación profesional dual. Necesitamos unha política educativa que na universidade facilite a transición desde a formación reglada ao mercado de traballo, axustando a oferta e a demanda, e revolucionando o sistema de mestrado, así como o seu acceso. Precisamos unha Galicia de oportunidades, moi orientada a favorecer o emprendemento e a competitividade, como corresponde a unha economía aberta que é a nosa. Precisamos reducir a dualidade do mercado laboral que tanto perxudica a mocedade e favorecer o investimento empresarial, evitando que o axuste salarial destes anos acabe en saída de recursos vía sistema financiero ou instrumentos de aforro. En terceiro lugar, eu vou ir reducindo un pouco a miña exposición, a fractura de xénero, pois a fenda salarial ou a precariedade sempre xogan en contra das mulleres, porque os dereitos cívicos avanzan menos e as políticas públicas recórtanse máis cando son as mulleres as destinatarias privilexiadas. O 23% de fenda salarial indica aínda a lonxitude do camiño que compre percorrer, tanto no mercado como nas políticas públicas. E, por último, a fractura territorial. Somos un país pequeno, que ten a obriga de construir un proxecto unitario, porque a unión fai a forza, integrador no territorial. A transformación agraria das últimas décadas provoca a agonía demográfica de comarcas enteiras e o abandono de amplas zonas do territorio. O axuste nas políticas públicas, nos servicios públicos, induce unha reorganización sanitaria ou escolar que é máis dura para a Galicia periférica. Carecemos dunha articulación territorial interna eficiente entre as áreas dinámicas mentras hipertrofiamos as infraestructuras de conexión co exterior. A reducción do tamaño de Galicia, tanto en termos físicos como en termos económicos, e a aparición dunha urbe virtual de 1,5 millón de habitantes ao redor da autopista do Atlántico constituyen unha oportunidade. E, por tanto, son terán capacidade de progresar aquelas iniciativas que consiguen interesar ao conxunto dos habitantes desta que é a Rúa Maior de Galicia. Por iso é tan relevante aproveitar o remate das concesións do transporte interurbano por estrada que se están producindo nestes anos para instaurar, por exemplo, unha nova política de transporte que aposte por consorcios metropolitanos, dándolle virtualidade ás áreas metropolitanas creadas só no papel e que a Xunta de Galicia non quere que se poñan en marcha, e ademais que sirva as relacións de mobilidade que aparecen nos últimos anos e que non están ben servidas polas concesións actuais. A transferencia da P9, que demandamos todos os grupos da Cámara, permitiría un diálogo franco cos seus titulares para, desde o poder autonómico, homoxeneizar e racionalizar o sistema de peaxes que había para dar saída a moitas das frustracións existentes hoxe nos cidadáns, que son, ademais, frustracións moi razonables. Ao tempo, a catástrofe demográfica que se aveciña en moitas comarcas de Galicia obliga a unha política decidida e realista que ten que ser consensuada porque ten que ser estable. Temos que garantir a posibilidade de vivir con dignidade en toda Galicia, con accesibilidade razoable
aos bens e os servicios da modernidade, con discriminación positiva na dotación de servicios básicos, e centrar os esforzos na mobilización productiva das terras, con vocación agraria, gandeira ou forestal, que hai para todo, cunha política pública decidida que remonte a pendente do abandono e o desinterese, que garanta a protección dos espacios con valores naturais, pero promova tamén a loita contra o abandono que está na base dos incendios. Fracasou o mercado como mecanismo único de mobilización de terras. Precisamos un paradigma renovado, unha aposta pública decidida por favorecer a xestión conxunta do monte, por xestionar desde o Banco de Terras os montes de veciños en comunidade, por favorecer a mediación no mercado de terras agrarias desde o ámbito público a través do Banco de Terras, por actuar decididamente ali onde os dereitos de propiedade son inefectivos e se fai moi difícil ter as franxas de protección dos núcleos ben limpos. Precisamos terras para as explotacións que xa existen, pero tamén precisamos capital privado para pôr a producir o territorio e temos que facilitar que este chegue. Nesta conxuntura, máis do que nunca, necesitamos un proxecto, unha folla de ruta definida que mobilice os recursos públicos, oriente as enerxías sociais e faga marchar ao conxunto da sociedade en pos da modernización inclusiva que algúns defendemos. A Xunta de Galicia administrou o crecemento e regulou o axuste dos servicios públicos con eficacia política, é un feito innegable, pero tamén con inercia conservadora e, na miña opinión, mirando non demasiado ao lonxe. Neste novo tempo, con tantas incertidumes, compre practicar un autogoberno de amplitude estratégica, realista e intelixente, que nos integre en España e en Europa defendendo claramente os nosos intereses, sin medo ao cambio. Esta é a tarefa que temos por diante. Moitas gracias. Moitísimas gracias, don Xaquín Fernández Leiceaga, voceiro do Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento de Galicia. Tempo do coloquio, no cal poden expresar vostedes, trasladar vostedes as súas preguntas, inquedanzas ao noso convidado. Comenzamos, señor Leiceaga, con Marcos Pérez de Comisións Obreiras. Lle pregunta o seguinte: como debemos evaluar la senda vía Regulamento Europeo de privatizar servicios como, por ejemplo, el transporte de viajeros para no ser concesional y su perjuicio económico y social en Galicia? Vamos a ver, polo que sei, a legislación europea o que exixe é que as concesións que existan no transporte de viaxeiros por estrada deban facerse por medio dun procedimento reglado e competitivo, e, por tanto, establecer un marco para o transporte que é similar ao que existe en outros ámbitos da sociedade. Eu creo que o que hai que facer é aproveitar isto, que é unha exixencia, que ademais eu creo que está ben, hai que someter o transporte como outros ámbitos a criterios de competitividade cando é unha concesión pública, como decía antes, para dar un pulo modernizador a este sistema, que leva demasiado tempo anquilosado por concesións que veñen de atrás e que necesitan un impulso. Torcuato Teixeira da Lonxa da Coruña di o seguinte: hoxe é difícil ver que persoas con vocación de servicio público optan por realizar tal vocación a través da denostada política. Que cree vostede que está a fallar? Hai remedio ou, como di o añorado Forges, en realidade hoxe faleceu Forges, tamén o noso homenaxe e reconhecemento, hoxe se nos foi un xenio, verdade? Ben, pois como di Torcuato Teixeira, hai remedio, como di o añorado Forges, non ten remedio como o plácido ano político. Como non ten remedio? Si ten remedio ou non ten remedio como o plácido ano político. Bueno, antes de nada un recoñecemento para este galego de Madrid que é Forges, que, como saben vostedes, é nacido na vila da Fonsagrada, que é onde é a miña muller tamén. En relación coa pregunta de Torcuato, eu creo que son malos tempos para a práctica política.
Son maus tempos porque, por razóns diversas, entre outras porque houve un sector da clase política que enfangou, digamos, a esta digna actividade nos últimos tempos, pois estamos situados nun escenario donde permanentemente, en primeiro lugar, segundo, a través de medios novos como as redes sociais, a crítica é instantánea e en moitas ocasións non demasiado reflexiva, o cal, desde logo, ten as súas ventaxas en termos de liberdade de expresión, pero ten tamén os seus inconvenientes. En terceiro lugar, nun contexto en que desde o ámbito público somos capaces de ofrecer menos que nunca aos cidadáns, porque hai unha caída dos ingresos e porque ademais houve unha política de axuste no conxunto de Europa, na miña opinión, para o conxunto de Europa non necesaria e que leva a que os servicios públicos ofrecidos sexan menores, pois é normal que exista este tipo de visión, non? Que temos que facer desde o ámbito político? Pois, primeiro, máis exemplaridade no noso comportamento. Segundo, revisar os mecanismos que existen para a selección dos cadros políticos desde os partidos, revisar tamén os mecanismos que existen para o control por parte dos cidadáns. Eu creo que se están facendo moitas cousas neste sentido, pero se pode aínda ir un pouco máis alá. Desde logo, o noso partido, ao crear un sistema absolutamente democrático de elección de candidatos aos distintos ámbitos, eu creo que está dando un exemplo, non? O sistema de primarias, pois o que fai é abrir o escrutinio por parte de moitos ollos, o que antes se decidía en círculos máis pechados, e eu creo que isto é o que hai que facer para conseguir representantes públicos que poñan o servicio á comunidade por diante de todo o demais. Máis preguntas. Marcelino Otero, conociendo que ha estudiado a fondo el problema demográfico de Galicia, de la teoría a la práctica, ¿qué correlación existe desde su punto de vista entre el drama del envejecimiento poblacional y la inmigración como solución? ¿Y la? Inmigración como solución. A ver, eu intentei decir algo moi rapidamente na miña exposición. Eu creo que non hai ningunha solución practicable para a nosa agonía demográfica, que, se nada cambia, vamos a padecer nos últimos tempos. Xa sabemos cal vai ser o número de persoas maiores que teñamos de aquí a 50 anos si descontamos a inmigración, eso xa sabemos, e vai ser, se non pasa nada, unha carga dificilmente soportable pola nosa sociedade. Neste sentido, tamén aproveito para decir, a nosa integración, por exemplo, nun sistema de pensións máis amplio como o español é unha garantía para a estabilidade de futuro do noso sistema de pensións, non? Pero, que é o que temos que resolver? Temos que ir a unha política de creación de emprego extremadamente agresiva e eficaz e que ademais sexa un emprego que xenere unhas rentas para os asalariados e para os empresarios que o crean dun nivel suficiente que permita facer o sistema viable. Se xeneramos emprego a nivel suficiente, chegarán os inmigrantes, poñámonos como nos poñamos. Entre o ano 2000 e 2009 entraron en España 5 millóns de inmigrantes. 5 millóns, pero a Galicia viñeron 100.000. Apenas nada. Por qué? Porque non xenerábamos o emprego. Por tanto, se xeneramos emprego, virán os inmigrantes que permitirán soster o sistema sin ninguna dificultade. Dende o clúster da Madeira lle trasladan o seguinte: o Parlamento está traballando nun plan forestal e nos incendios. A Dirección Xeral de Montes, a Dirección de Montes de Medio Rural, amenázanos con aprobar un plan forestal sin o Parlamento, sin a cadea da Madeira, sin as universidades, sin puntos suspensivos. Que vai facer o PSDG-PSOE? Bueno, nos estamos presentes nesa comisión de estudo con un ánimo construtivo, razonablemente construtivo. Querese dicir que creemos que a situación que existe no mundo rural en xeral e no sector forestal en particular exixe que fagamos o posible porque sacar adiante un acordo de país. Esa comisión non ten especificamente o cometido de aprobar un plan forestal, pero sin dúbida isto vai estar presente nos seus traballos e podemos dar algunha indicación. Non coñecemos o borrador de plan forestal, non foi remitido aínda aos grupos parlamentarios, esperamos que o sexa, e eu creo, sinceramente, como coñece o presidente do clúster, que non é posible
construir un plan forestal realista se deixamos fora del a un sector tan importante como o sector da transformación da madeira, que non pode ser o único. Un plan forestal ten que atender a valores de sostenibilidade, ten que atender os intereses dos produtores, pero tamén ten que ter en conta toda a cadea de transformación. Se nos esquecemos da transformación, non xeraremos o valor engadido que permita facer do sector forestal un sector estratégico. Ricardo Rodríguez, da cadena SER, lle pregunta o seguinte, dúas preguntas en realidade. A primeira delas, Feijóo debería reunir os grupos da oposición para consensuar a proposta de financiación autonómica de Galicia? Bueno, non son quen de decirlle ao presidente da Xunta o que ten que facer na súa función de presidente. O que sí sei é que en Valencia, por exemplo, antes da conferencia de presidentes de hai un ano, o presidente da Generalitat Valenciana reuniuse con todos e cada un dos portavoces da oposición e chegaron a un acordo sobre a posición que debía manterse nesa conferencia de presidentes. Eu creo que este comportamento do presidente valenciano pois debería facilmente poder ser emulado polo señor Feijóo, que conseguiría con isto pois unha base moi amplia para unha posición difícil como é a de negociar un novo modelo de financiamento que manteña a posición relativa de Galicia e que nos permita mellorar en termos absolutos. Na presentación Gonzalo Caballero dicía que sería magnífico alcalde de Compostela. Lle pregunta Ricardo Rodríguez, si Gonzalo Caballero, que creo que anda por aquí, lle lo pide, será candidato a alcaldía de Santiago? Pero creo que non vota en Santiago, non? Gonzalo. A ver, como decía Gonzalo, non só estou facendo un labor no Parlamento de Galicia, sino ademais que é un labor que quero facer, non? Entre outras cousas porque tamén me comprometín diante dos cidadáns a facelo, non? E, por tanto, ese é o meu empeño, ese é o meu horizonte. Pero imagínese que se lo pide. No, afortunadamente no noso partido, digo afortunadamente non por Gonzalo, sino con carácter xeral, o secretario xeral non decide hoxe estas cousas. Máis preguntas. Xosé Cuns, da Rede Galega contra a Pobreza. Cales serían as medidas contra a pobreza que implantarían no seu primeiro ano de goberno? Bueno, nós o dixemos na campaña e eu creo que podemos hoxe repetilo porque faríamos así. Estábamos moi preocupados naquele momento pola pobreza infantil. É certo que a Xunta ten unha deducción fiscal no IRPF para as familias con fillos por debaixo de certo nivel de renta, pero isto deixa fora a demasiadas familias, por exemplo, aquelas que ni siquiera teñen a obriga de presentar a declaración da renta e, ademais, é demasiado limitada en canto a edade dos fillos. Nos propoñíamos un plan máis amplio que pudera cubrir en un horizonte razonable de tempo hasta os 16 anos e que cubrir ademais, sobre todo e preferentemente, as familias con menor nivel de renta que hoxe quedan fora deste elemento de protección. E ademais, eu creo que o sistema autonómico ten algunha ventaxa en termos de experimentación, e se pode ver o que están facendo noutras comunidades autónomas. Pois a renda de garantía básica, creo que se chama así, recentemente aprobada na Comunidade Valenciana, eu creo que mellora sustancialmente a risga que temos hoxe, non só en amplitude e en profundidade, sino sobre todo en procedementos, que é un dos graves problemas que ten hoxe o sistema contra a pobreza de Galicia e de outras comunidades autónomas. Se unha persoa consigue un traballo con un nivel un pouco superior á risga, por exemplo, o salario mínimo, e a despiden ao cabo dun mes, ten que reiniciar todo o proceso, o cal lle leva moitas veces máis de ano e medio. Por tanto, o que ocorre? Que renuncian a ese traballo ou que o fan en negro. Temos que ser capaces de articular os procedimentos para que isto non pase. Segundo López, de Sociedad Civil, le pregunta ¿qué políticas tiene el Partido Socialista para activar la economía en las zonas del rural? Bueno, creo que algo xa dixen, non? Pero podemos decir algo xa dixen en relación coa mobilización productiva das terras, que para nós é un asunto preponderante. Nos reforzaríamos sensiblemente o Banco de Terras, que está hibernado desde hai uns anos.
pero tamén faríamos unha aposta decidida por impulsar a cooperación, o movimento cooperativo, que é característico da agricultura europea, do rural europeo, pero que ten unha presencia moito menor en Galicia. E logo, están ben os proxectos de transformación, por exemplo, no sector lácteo, que foron anunciados durante a campaña electoral. O problema é que hoxe, casi 2 anos despois, pois esos proxectos aínda siguen estando no limbo. A nós nos gustaría impulsar un aparato de transformación industrial dos produtos agrarios máis importantes de Galicia que den estabilidade, entre outras cousas, á demanda dirixida aos sectores productivos. E creo que é por aí por onde pode ir o futuro de Galicia. Mari Carmen Durán, do Seminario Galego de Educación para a Paz, lle traslada un asunto ben sellado o narcotráfico e as súas consecuencias. Fala Mari Carmen de tráfico ilegal, alteracións sociais e consumo a idades máis prontas, absentismo escolar por ir a traballar, entre comillas, e cartos fáciles. Os afectados drogodependentes aínda non ven atendidos e entendidos. Lle pregunta por plans de rehabilitacións en institucións penitenciarias, unha posible legalización das drogas e, que pensan do PSOE para este problema? O narcotráfico, que segue sendo universal, tamén nos afecta moito a sociedade galega. Bueno, hai unha parte que ten que ver coa política do Ministerio, digamos, do Interior, de control das mafias e do tráfico ilegal de drogas, pero, sobre todo, eu creo que a pregunta vai dirixida ás políticas de prevención e de rehabilitación social dos toxicómanos. Sí, bueno, fala de plans, a pregunta de plans. Sí, bueno, é dicir, eu creo as institucións penitenciarias non están, digamos, no ámbito da Xunta de Galicia e a verdade é que aí teño menos coñecimento, por tanto non vou entrar. Eu creo que sí que hai que facer un esforzo en 2 planos. Primeiro, na educación dos xóvenes a edades temperás, hai que facer un esforzo para evitar que callan en tentacións que non son, digamos, propias da súa idade, e por esta vía reducir sustancialmente a incidencia desta praga, como é en moitos países. E, en segundo lugar, eu creo que hai que facer un esforzo moito maior na última parte da cadea. Hai institucións como o Proxecto Home e outras que están facendo un traballo magnífico, pero que non teñen nin o apoio público estable, nin o acompañamento desde o ámbito público da fortaleza suficiente como para que isto sexa universal. E eu creo que hai que facer aí un esforzo, porque como ocorre noutros ámbitos do terceiro sector, a sociedade está suplindo con iniciativas, con esforzo privado, con recursos privados moitas veces, algo que debería ser máis responsabilidade do público. Nestas cuestións que son en parte afectivas, de proximidade, sempre a presencia da sociedade necesaria, pero ten que haber por detrás unha rede pública moito máis potente. Primitivo González, da Universidade da Coruña, lle pregunta como se vai resolver a falta de obreiros cualificados no sector naval para construir os novos contratos acadados polos asteleiros galegos. Ten 2 preguntas. Esta primeira, fala do sector naval, lle pregunta como se vai resolver a falta de obreiros cualificados. Pois, podía contestar con unha pregunta, tarde, porque esa é a cuestión. Non podemos atender os requerimentos dun boom cando este xa empezou. Para cubrir a demanda de traballadores cualificados de hoxe ou de mañán, hai que actuar hai 5 anos, hai 4 anos. E, de feito, nós levamos presentado no Parlamento xa na anterior legislatura algunhas iniciativas nese sentido, porque sabemos, como sabe todo o mundo, isto non é un coñecemento especial, que o sector naval como outros son sectores moi cíclicos e, por tanto, que unha vez que o ciclo se recuperase, pois isto iba a ser necesario. E, por tanto, hai que facelo con anticipación. A demanda de médicos dentro de 10 anos
hai que empezar a cubrila hoxe. Bueno, pois isto é o que hai que facer. Se esperamos a que os problemas se manifeste, chegaremos tarde. Tamén Primitivo González lle pregunta de cando rematará a concentración parcelaria nos montes para o aproveitamento forestal. Non sei cando rematará, o que sí sei é que só coa concentración parcelaria non vamos a ningún sitio. As USFOR non tiveron posibilidades, as unidades de xestión forestal non tiveron posibilidades temporais de poñerse en marcha, foron anuladas. As SOFOR que as sustituíron son demasiado lentas e tiñan até hai pouco tempo problemas fiscais. Hai que buscar fórmulas de agrupación das propiedades que teñan ao mesmo tempo eficacia, flexibilidade e que reduzan ao mínimo as trabas burocráticas. Hai algúns exemplos nos países europeos. En Bélxica e en Francia funcionan vamos a traducir, os agrupamentos de interés forestal, que son fórmulas moi pouco burocráticas, que teñen algúns beneficios fiscais, como teñen tamén ahora mismo a SOFOR, pero que permiten mobilizar propiedades forestais con facilidade. Eu creo que hai que imitar aquilo que funciona nos países de Europa que están por diante de nós. José Vázquez, presidente de Cegasal, le pregunta qué piensa sobre la nueva ley de contratos y en concreto la reserva de contratación a los centros especiales de empleo. Unha pregunta extremadamente específica, non? A ver, eu creo que hai que favorecer dentro de límites razonables a contratación de persoas que teñen características especiais, como este o caso. E, por tanto, sempre que isto se dé en límites razonables, pois eu creo que é unha iniciativa positiva. Pois, don Xaquín Fernández de Leiceaga, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento de Galicia, moitísimas gracias. Tamén agradecemos a don Gonzalo Caballero, secretario xeral do PSDG-PSOE, a súa presencia. Pecha o acto, cierra el acto, don Andrés Muntaner, el presidente de Audasa. Gracias. Bueno, gracias a todos, en primer lugar, por haber asistido hoy a esta Tribuna Galicia del Foro de Nueva Economía. Hoy hemos contado con la participación del portavoz del Grupo Parlamentario Socialista en el Parlamento gallego y ha sido presentado por el secretario general de dicho partido, Gonzalo Caballero. En su exposición, Joaquín Fernández Leiceaga, pues yo creo que ha mostrado la importancia de los parlamentos, tanto en la gestión como en el gobierno de los territorios de su competencia, y también nos hizo una detallada relación de aquellas necesidades que Galicia ve en Galicia, y así como una propuesta de actuaciones con objeto de paliar esas necesidades. Y nada más, repito, mis gracias a todos por su asistencia, buenos días y muchas gracias.